Sí. E o de matemáticas. Sí. Buenas tardes, corrixir un examen. Sí, terrible. Porque se queren facemos os traballos. E despois os exámenes de 3 horas teño que estar. Eso pa non dar tempo. Eu moi malo máis. Bueno, imos sacar unha foto, non? Esperad aí como o papel. Esperad. Non a pasa. Ei, pero vamos a ver, non sabes que aquí o móvil está prohibido? Vou vos chamar á casa. Non. Pensa. Non vou facer nada. A deixa fazer nada. Ei, controlarás a saga de Crepúsculo? Non? Son unhas películas que son bellas, pero están moi chulas. Van sobre unha rapaza que foi vivir co seu pai e coñece un rapaz que é un vampiro que se pelea co seu mellor amigo que é un home lobo. Non me chamou moita atención. Que va? Que viste no filme? No, Imos na miña sacar casa. outra foto. Que malas fotos. Sempre fotos. Moi mística. A mí foi a miña favorita de pequena, vamos. Ah, millón! Era unha serie de moita activación. Ir un día de compras. Sí. Hai unha... a Vigo ou aquí na Praza de Fefiñais hai unha tenda, pero non me lembro do Cal? nome. Sí, Ah, esa. ya sei cal De unha é. roupa preciosa. Nico? Non o vimos. Non sabemos nada de él. No. Desde onte. Non veo a casa. Vou falar cos de dirección. Ostras, onte non chegou a casa. Revisa as fotos. Aquí no está Nico. Como que non? Yo este no lo conozco. Es un tipo de amarelo, pero es A ver. imposible. Eu non o conozco. Pero, como sai na foto? Coñecédelo. No. É un señor, é un extraño. Estaba Nico con nós onte. Fixechelo con ía. Pero ¿cómo fue hacer? Como ves na foto? Imos xunto a nai. Sí, vamos. Compartir parece inofensivo. Unha foto, un momento, un anaco de nós. Pero en internet nada desaparece. Todo queda. Todo pode ser visto, guardado, utilizado. Cada imaxe que subimos conta algo de nós. Onde estamos, como vivimos, quen somos. E non sempre quen mira ten boas intencións. Ás veces, sen darnos conta, abrimos portas que non sabemos pechar. Porque non todo o mundo é quen di ser. Porque non todas as miradas son inocentes. Protexer a túa intimidade non é ter medo, é saber o que vale. Antes de compartir, pensa, isto tamén forma parte de min. Quero regalalo? Porque na rede, cando compartes demais, ás veces tamén perdes.